Eu realmente veño dunha rama máis artística, pero decidín escoller esta familia profesional das artes gráficas para ter unha saída laboral con opción máis estable e con máis traballo, pero que ao mesmo tempo tivese relación co mundo creativo. O meu módulo preferido é serigrafía, xa que é un sistema de impresión máis creativo e na aula danos a liberdade para preparar os nosos propios diseños e imprimir de forma un pouco máis creativa, aínda que seguimos unhas pautas establecidas. O que máis destacaría deste ciclo, por unha parte, é a base tan sólida coa que salimos de él, o mundo laboral, e por outra parte é o moito que aprendemos a traballar en equipo. Ao final, na nosa salida profesional vamos a ter que traballar sempre en equipo e aquí aprendemos a convivir e a lidiar cos problemas co resto de compañeiros. As miñas expectativas laborais son adicarme á arte, xa que previamente estudiei ilustración e teño intención de seguir formándome no ámbito artístico, pero de todas formas sei que conto ca seguridade de ter este ciclo de impresión gráfica co cal teño traballo asegurado. Como fixen ilustración, gustaríame tirar máis por ese ámbito máis ilustrativo, aínda que tamén me interesa bastante o mundo do gravado. Eu sí que recomendaría estudar artes gráficas no CIFP Compostela, xa que contamos con moi boas instalacións e moi boa maquinaria moi preparada, e aparte tamén contamos con un profesorado que ten moita experiencia neste ámbito. Un saúdo para todos os seguidores de Canal FP.